Gente de cara. Non temos dúbida de que vos serviría. Ahora que vai para donde los pero no me lo poñeran nun cuadro. Manda por internet, vai quitar un claro, vai mandar por internet. Eu teño unha muller criadora. Moi bien. Ahora xa absolutamente Un día regalaron que aquí a moneda. Eso, dijo que lo todo corazón. Eu creo. Teño un perfil, Pero uno na casa, eso dijo que lo todo corazón. Ahora cada un fai o que pode. Bueno, no, quero que se pode decir. Bueno. Agora, A veciña non para, por favor. a veciña, A cabeciña. que vai, porque a veciña é pública, a única compañía de comunicación pública de Galicia. Pero vamos a ver, entón como non atruso con usted? Como non atruso? Fomentar o galego. Pues malo, usted tiña que dar con él. Tiña que quedar con él. Como? Na súa casa. Ou ela tiña que quedar comigo? No, tal caso se le quedou na casa, tiña que dar con él. Eu estive aquí a bailar, botar a perna para Eu arriba. No, joder, Hermes. Mira, mañana andamos unos hostias que me arriba a cabeza. Mira que me lo pasa. Eu teño unha foto con él. Guapo como son eu. Esas horas Ah, Mecheta, non? home non, se que quere tanto de zona. Ai, Eu caralho. deixeina e deixo. No, quere pero daquela maneira. Daquela maneira. Normalmente hai moitas maneiras de querer. Ai, bueno, ahora falou ben. Non te toca o caralho. Todo caralho. Sempre encontramos alguén que nos atende, alguén que nos comprende. Esa é De cada casa hai o mellor, a voz compañero. social da radio. E de cada casa hai o mellor. Normalmente, como eu non mando nada na casa, para que quero mandar, Pois escapou. se non me fajan Ai, caso nen. ningún. Joder, Moitísimas gracias. Eu vim aquí, pasalo ben. pasei nunha banca de Creo yo ben. Pero se non mira mañana me dá unha hostia. Pero por que Está quitando a ella. No, eso sei, pasalo ben. Moitísimas gracias. por eso mismo. Gracias, José Luis y la verdad está ahí. Conselleiro da Compañía de Radio e Televisión de Galicia. Vou intentar facelo tan rápido como na radio estes días. a casa, Vou a nomear Oh, sin deu un bronco ainda non é nada. o noso A canal. ver que non lle vai ao pie. A xente que me comprendeu cando eu lle explicaba pantalón. o canal me decía, Ai, que caralho. vamos a facer así. Os organizadores de E ela, autobuses. maricón, onde viñes? Canto tramallaste, que vos fostes, que ben entendeste, canto vos quero, de verdade. Ana Iglesias, de Autos Iglesias Vigo, Elías, de Campo Lameiro, Vitoria B, da Coruña, Manuel Calvo, da Coruña, e que vayan subindo, por favor. Xosé Questido, de Gondomar, Manolo, de Sanxenxo Grove, María Rosa e Raúl de Rolada, Dina Engoles, Ourense, Fina de Lugo, Lito de Lugo, Pura de Gondomar.